Marcas tan coñecidas como Decathlon, Eroski ou Leroy Merlin prepáranse para instalarse en Pontevedra. Son algunhas das 6 empresas que teñen a vista posta na ampliación do polígono do Vao. O proxecto do Vao hai unha parcela onde se vai construir unha nave de moita superficie, e nesa nave vai ir dividida e aí ao mellor non se pode dicir cantos negocios van ir, pero van ir varios locales nunha mesma nave. Tamén estarán no polígono de empresa Gisca, dedicada á venda de mobles e artigos para o fogar e tienda animal de produtos para mascotas. E aí cada empresa que se vai instalar aí ten que solicitar unha licencia de actividade. O concesionario Norauto, pola súa banda, ocupará unha segunda nave de menor tamaño. Segundo Moreda, a empresa responsable do polígono xa comezou os trámites para a licenza de construción para as dúas naves. A súa intención sería executar a urbanización do polígono para que xa ten os permisos e a construción das naves de xeito simultáneo, para curtar prazos.